preocupado en Coia, en Vigo, o retraso é pola policía e por uns pobres obreiros que por medo viñeron aquí a jodernos un pouco o noso espacio. Hai un compañero que está no hospital, está delicado, pero estable. O compañero Salva, esperemos que se recupere, deulle un infarto. Graciñas polo aplauso, vai para él. Lembramos que somos unha asamblea aberta de Coia, de Vigo e de algunhas persoas que se suman de outros concellos. Estamos aquí porque nos queren meter un barco nesta rotonda, un barco cunha historia longa que debería estar no mar ou nun museo, pero ese non é o problema noso, eso é doutros. O problema noso é que aquí nesta barrea de moitas máis hai moita xente precaria, xente pasando fame, sin luz na casa, e é un crime. Non é ético invertir todos eses cartos para poñer un barco nunha rotonda que estaba moi ben como estaba, coa súa vegetación e chea de vida. Ben, esta asamblea, esta asamblea aberta resiste pacíficamente. Si veñen os malos que só fixeron hoxe, a nosa idea, a nosa estrategia, que así decidiu a asamblea, é resistir pacíficamente. Nos agarramos entre todos e se hai que empuxalos, os empuxamos, pero non levantar a man nin tirar pedras. Non esquezades que estades nun espacio ocupado, que pasan coches de arredor, que hai que ter moito cuidado. E a festa esta é a festa polo barrio de Coia, polos veciños, polas veciñas e pola resistencia nesta rotonda. A policía segue aí, os obreiros foron a tomar o bocadillo, volveron, andan dando voltas por aí, non sabemos que queren. O mellor a policía se queda toda a noite para logo vir a montar bulla aí cos obreiros, é dicir que hai que estar o loro. Si temos que quedar toda a noite, aquí quedaremos resistindo nesta rotonda que, como este concello, está barriada en osa e non dos corruptos gobernantes. Que non, que non, que non pode ser o barco na rotonda e as familias sen comer. Que non, que non, que non pode ser o barco na rotonda e as familias sen comer. Que non, que non. Hai un coche de un tipo de aparcado. Empresario, ladrón, explotador. Empresario, ladrón, explotador. Empresario, ladrón, explotador. Estamos aquí, estamos con la noche. Llevamos 20 días aquí y no pasó nada. No va a pasar hoy, porque no llevamos a dar un gusto al alcalde de Vigo. Non esquezas os principios, letras volcas no carné, lume das barricadas, alume ao camiño, restos dun pasado luso, presentes no baixo miño. Trato pa la paz, tivemos que andar en grescas, mocidades hai de festa, non se manifesta. Ideas de liberdade retumban na testa, robándose hai maos como outra puta sentencia. Educación baseada na indiferencia, a fame mata máis co ébola, e a quen te afecta? Fronte aqueles antidisturbios, perdimos o medo, con ese facha perdimos la compostura. Sinto esparsa dos presos, non sai nos medios, pero seguire chamando a Cuba dictadura, chamando a Cuba dictadura, chamando a Cuba dictadura. Sen educación non hai futuro, xa o sabes. Pilles moncho lume nestas onzas en as rúas. Cando sai a lúa, saca túa muda. Nada para o meu puño cara esa mandíbula. Como esa mandíbula bailando polas noites. Apertar os dentes antes de recibir golpes. Atletos sacan bandeiras, se celebran goles. Ese gol de España non te vai sacar de pobre. Gracias. Non te vai sacar de pobre.